Marina Novoa é unha das usuarias da residencia Nuestra Señora de la Salud da Peroxa. É ela que nos fala da orixe do Día das Letras Galegas, porque tamén o celebran aquí. Esta celebración foi instituída pola Real Academia Gallega para homenaxear a aquelas persoas que destacasen pola súa creación literaria no idioma gallego e pola súa defensa da lengua gallega. A primeira celebración foi o ano 1963. As letras gallegas celebranse 17 de maio, en homenaxe á data na que publicou Rosalía de Castro a súa primeira libro en gallego, Cantares Gallegos, publicado 17 de maio de 1963. Das letras, María sabe bastante, encanta lle ler, sobre todo a prensa diaria. Leo todos os días, eh? Bueno. A veces esconden, bueno, deixen, pero... sí. Pero si non, leo todos os días. Gústame saber as noticias. Jorge e Olga, lembranos quen foi Francisco Fernández del Riego. Francisco Fernández del Riego, bautizado con nomes Francisco Jesús Benito Antonio, nado no lugar de Vilanova de Lourenzá, o 7 de xaneiro de 1913, e finado en Vigo o 26 de novembro de 2010. Desenvolveu dende os anos 30 un traballo constante e recoñecido a prol da cultura galega, que continuou ata os seus últimos meses e que fixo del unha das personalidades máis destacadas de Galicia. O certo é que aquí non se aburren e que cada un ten as súas preferencias, manualidades, bailes, ximnasia e, por suposto, a horta. A mí o que máis me gusta son os huertos, traballar nos huertos aquí fora. Ah, si tedes huertos. Teño huertos aquí, sí. Que plantades no huerto? Pois pimientos, tomates, lechugas. E despois comemos. Despois comemos allos, cebolas, de todo, patatas, de todo. Na residencia estiveron facendo estes días diferentes actividades relacionadas coas letras galegas. A partir de hoxe, toca traballar xa outro tema.